Ola, son Eloi Pérez, candidato á alcaldía do Concello de Monterroso polo Partido Popular. Se eu chegara a ser alcalde, pois tentaría poñer en marcha os proxectos que temos moi necesarios para esta vila. De feito, xa fixemos xestións durante este mandato, como é a construción dunha verdadeira residencia para a terceira idade no Concello de Monterroso, que é unha das grandes carencias deste Concello. Temos xa unha poboación bastante envelloada e entón temos que, de alguna maneira, poñer xa, sí ou sí, en marcha unha infraestructura deste tipo. Nós somos unha forza política seria e iso o levamos demostrado durante este mandato, que nos incorporamos ao equipo do goberno e lle damos estabilidade, e foi un dos nosos obxectivos cando entramos no equipo de goberno, darlle estabilidade e traballar para a ciudadanía sin ningún tipo de interés personal nin personalísimo, senón que o que nos motivou foi o servicio público sempre aos veciños de Monterroso. Vamos a poñer en marcha o Centro de Interpretación a Vila das Feitas, no que a Consellería de Cultura aportou 200.000 euros por un xestións que, dende logo, nos costaron o seu, e tamén fixemos as xestións necesarias para que se ampliara o sistema de depuración. Pronto se sacará a licitación o proxecto, que xa está prácticamente rematado, e tamén pronto se empezarán as obras do complexo recreativo da Peneda, que é outro dos grandes atractivos turísticos da comarca. Monterroso é unha vila punteira que ten gran encanto para vivir neste pobo. Así o demostra que moitos dos conveciños das vilas do arredor se viñeron a vivir a Monterroso e aquí se sentaron e fixeron o seu proxecto de vida aquí. Entón temos que lles conquerir todos os servicios posibles. Nós nos comprometemos de cara a seguinte legislatura a traballar para que esta infraestructura, que, como dixen antes, de unha verdadeira residencia de terceira edad, pois seña unha realidade en Monterroso.